Eu son a Eva Patiño e isto é Patiño en Twitch. Chámame iluso, eu o galego uso ata pra falar coa Ayuso. Non creas que por facerme o guai pra iso xa teño Insta. Co hashtag California ou abro conta en OnlyFans. É que non é nin medio normal todo o que eu quero a miña lingua. Din que con ela morrerei en Cangas, pero cando saio a ligar o galego tamén mola. Abre moito máis que unha porta, listo para triunfar no amor e na vida en xeral, polo civil ou polo penal. E falei todo este castelán para nada, agora son un puto bacala. Na vida coño un sacho e unha pala, fala galego estarás no Valhalla. Jala, si, fala o galego, non é difícil falalo mellor que Feijóo. Pode ser normativo, ser reintegrado, ai non quero meterme a túa lección. Non é Sanjenjo, non é Corujo Artejo, nin tampouco Panjo. Que non veñan os de fora darnos unha lección, que facemos moitas cousas máis que po churrasco. Pero se falas o galego, podes tomarlle un casco a gras. En Cangas, Brasil ou Portugal, en algún sitio máis, no barrio de Salamanca. Quizais antes hai que preguntar, non é o idioma da aldea profunda, nin o das vacas, meu, non te confundas. É o idioma da xente inteligente. Non teño turismofobia, é a xente que agobia os jodechinchos pra fora. Pero se falas o galego, podes tomarlle un casco a gras. En Cangas, Brasil ou Portugal, en algún sitio máis, no barrio de Salamanca. Quizais antes hai que preguntar. Moi boas, deixademe quitar isto, estadesme escoitando, pero non me estades vendo, porque son un choco. Moi boas, recibide unha cordial benvida a unha nova entrega do Patiño en Twitch. Moi boas, profa, benvida Eva Patiño ao teu programa aquí no Twitch da Tira. E a quen temos hoxe? Presenta ti, por favor, a quen temos hoxe no Patiño en Twitch? Hoxe temos a mellor. Dios! Eu estou moi contenta porque é maravillosa como artista, pero ademais é amiga miña. Lupe Blanco. Por favor, a rejaifeira. Benvida Lupe Blanco ao Patiño en Twitch, outro programa da Lobeira no que estás xa, só falta que veñas a Mazá de Eva. Mamaíña. Ui, eso, vou ter que pensalo aínda. Aínda que aí daría moito para rejeifar tamén, Sí. Na Mazá de Eva creo que tamén poderíamos rejeifar moito, Sí. Existe o xénero de rejeifa picante? Sí, home, así, a ver... rejeifa salerosa. Home, a ver, rejeifa erótica, eso é algo... Que dis? Sí, eso cotízase moito, Eso cotízase moito. Bueno, a ver, en Portugal están moito máis avanzados que nós, porque na Desgarrada, nos cantos ao desafío, aí xa sempre cantan home e muller do que vai, as súas improvisacións xa van todo por aí. Pero aí, eu non sei, estou practicando a ver se facemos unha actuación de rejeifa erótica tamén por aquí, Sí. Esa avisa, que esa non hai que perder, esa hai que tendela. Póñome mañán a practicar. Ai, agora xa che gustou, que ela di que non é capaz de rejeifar, pero daquela ao mellor con eso, aí xa lle salen máis. Non me puxo, non me puxo. Dinos aquí, Alexandre Ferreiro, ese fondo é a Praia de Valerés? É a Praia de Valerés. Moi ben, Alexandre Ferreiro. Un lobeuro para ti. Como controlan? Pero está a mellor día que hoxe, aí no que estou vendo, está a mellor día que hoxe. Ao mellor sí. Eu é que levo o bo día comigo sempre. Sí. Menos onte que me choveu. Bueno, que vamos facer? Non se pode todos os días.
Estar de Me cago en festa. tal. Dicíalle antes a Eva que cheguei aquí á habitación que podía torcer o chándal. Bueno, a ver, eu quería, non sei, Eva, que tiña pensado para este programa especial sobre regueifa, pero sendo conscientes de que temos un límite de tempo, porque temos límite de tempo, ou iso me dixo aquí a compañeira, entón, eh, conócese a orixe dos cantos de regueifa? Ui, a orixe dos cantos de regueifa. Realmente a regueifa empezou nas bodas, facíase nas bodas, pero isto teríamonos que remontar, sabe Dios cantos anos se leva facendo aquí regueifa, están os rapaces alucinando por aí co rap, que lle parece que acaban de descubrir o mundo, e xa levamos nós aquí tropecentos anos facendo improvisación aí, rapeando aí por Galicia adiante. Sí, pero aquí na nosa zona, que é onde realmente había regueifa pura e dura, onde máis regueifeiros houbo, empezaban nas bodas, cantábase nas bodas, como meténdose así xa un pouco. O primeiro día do matrimonio é xa meterse con eles, sabes? Xa era o que iban. Os improvisadores, pois eso, metíanse ca moza que era casadeira, metíanse cos invitados, cos padriños, e bueno, empezou aí, pero despois xa tuvo o seu auxe aí nos anos 70 e 80 cando a levaron ás tabernas e aos palcos da festa, claro. E máis agora volvemos. Mira que nos di aquí o Paulo, que di o Paulo Fernández Miras de Desbardallando, dinos que temos regueifas eróticas no Porto. Onde? Perdeu 2 meses aí sen saber diso. Por favor, todo o norte de Portugal, hai que ir máis polas festas de Portugal adiante. Todo o norte de Portugal, eso hai sempre desgarrada. Hai sempre, en todas as festas, hai cantos ao desafío, en todas. Así que é como aquí o tema das orquestas, pois ali os cantos ao desafío en todas. Que vai a unha festa desta xa a ver se non ve aí pique aí erótico de home a muller, xa verás. É o que se leva ali. Dicías, Lupe, que a xente que se mola moito co tema do rap e estas cousas, crendo que son supermodernos e tal, Sí. temos unha sección nos luns de TEA coa Melody, no? Que é historiadora da arte, que temos unha sección que lle chamamos, unha sección dentro do programa Luns de TEA, que lle chamamos Non é tan moderno como a pensabas. E poderíamos facer un coa regueifa, é dicir, o rap non é tan moderno como ti pensabas, xa había cantos en copla antes do rap. E tanto, sí, eu doume conta cando vou ca rapazada por aí nos coles que lle empezamos aí a regueifar e tal, e din eles, estos son como as batallas de galos, son como as batallas da FMS, da Red Bull e non sei que e tal. Pero isto xa facíamos nós aquí antes cos de Yanquilandia. A ver, e esa é outra, que tamén lles parece que o rap ven de Yanquilandia e non. O rap ven máis abaixo, tirando para as illas así máis tropicales. Ven de Jamaica. Ven de Jamaica. Sí. E iso que din os rapeiros do MC, eso de MC, significa mestre de cerimonias. Eran mestres de cerimonias, facían as súas festas e había aí un mestre de cerimonias que iba improvisando e de aí naceu o tema do rap. Que lle parece que está todo inventado, pero non. Está moi ben todas estas cousas que nos estás contando, eu estou flipando, Eva, ti? Bueno, é que a improvisación é un mundo aparte. Bueno, hoxe estamos aquí nun programa 100% improvisado, xa che digo, aquí non hai guión de ningún tipo. É o que me gusta. Entón, estamos na túa salsa. Como ten que ser, sí, pero a improvisación é un campo de estudio enorme, porque hai improvisación por todo o mundo. Ti cando estiveches no verán en Mallorca, foi en Mallorca? Tamén se improvisa? Foches a unha festa e ainda subiches ali a improvisar, si ou non? E ainda por riba acabei regueifando, facendo glosa, que é o que fan eles en Mallorca. En Mallorca fan glosa. E tamén fan a copla como a nosa, pero a eles en vez de rimarlle o segundo e o cuarto, pois igual che riman primeiro co cuarto, segundo e terceiro, sabes? Teñen outra rima tamén, pero sempre fan a súa copla con versos octosílabos de toda a vida.
Pode E ser, eu aprendín a melodía e boteime, pero eu en gallego, eu rejeifeilles ali en gallego e eles contestaban en mallorquín. digo, existe a improvisación oral aló onde vayas, dentro do que é a Península Ibérica e máis Sí, lugares que ti saibas. na Península Ibérica hai moitos sitios onde se fai improvisación. Bueno, xa sin salir de Galicia, xa hai moita máis improvisación que solamente a rejeifa. Se nos vamos para a zona do Courel, teñen o brindo, os Ah, sí, brindos. ese escoiteche Nas falar del. bodas, sí, tamén o cantaban nas bodas e o brindo é educadiño, era todo moi bonito, eran como trovadores. Si vamos para a zona centro, a zona de Compostela, a zona do Ulla, da comarca do Ulla, os concellos de Bandeira, Silleda, Teo, todo por esa zona da estrada, pois teñen no Entroido os atranques da Ulla, os xenerais da Ulla, Sí, que sí. tamén, claro, van subidos no cabalo e tamén van botando as súas coplas, pasa que agora levanas no móvil ou nun papel, non sabes? Pero antes facíano de xeito improvisado. É dicir, Na zona, improvisan sí, como a min cando te entrevistei, no? Cun papel igual, diante. así con un papeliño e cantando tamén, sí. Despois na zona de Ourense, no concello de Vilariño de Conso, que tuveron este día o das mascaradas Sí. ibéricas, pois aí fan as bombas tamén no Entroido. E imagínate que estamos nunha mesa comendo, o día de Entroido, e daquela os desta mesa deciden botarlle unha copla aos da mesa do lado. E daquela para botar a copla din bomba sensual, así como de aquí en África, sabes? Ajá. E aí botanlle a copla, sabes? O que pasa é que non teñen a rapidez que hai na rejeifa, por exemplo, porque a pensan entre todos, deciden quen a canta, etcétera. Vale. E despois na zona de Pontevedra tamén tiñan os cantos ao desafío, que eran unha aldea contra outra aldea. E tamén se metían aí polo tema de mover os marcos e estas cousas. Pero bueno, no resto da esa era península... pinchona tamén. Sí. Esa era pinchona, no? Os desafíos eran pinchos tamén. Aí xa o di o nome. Porque a País regueifa... Vasco- Dalle, Eva, dalle ti. Digo, no País Vasco hai un festival sí. moi importante de improvisación. No País Vasco xa están a anos luz de nós, porque vos imaginadevos que facemos nós aquí un certamen de rejeifas, nós mandamos 200 WhatsApps aos nosos colegas e veñen que? Que veñen 20 personas. É gratis. Pero no País Vasco teñen unha especie de mundial que fan cada 3 anos, donde se xuntan, imagínate, no estadio de fútbol de Anoeta, onde xuntan 37.000 personas para ver ese certamen de improvisación, a xente paga entradas de máis de 90 euros, e 6 meses antes non hai entradas. Como te quedas? Que mal nos vendemos, joder. Sí, vendémonos fatal, nós aquí nada, pero aló, bueno, están que non vexas. De feito, é un oficio, para eles ali é un oficio. Claro. Hai estudios no conservatorio ou algo así, Pois non sei se no conservatorio, sí, non sei, pero sí que deberíamos meter o tema da improvisación e dos cantos así, isto deberíase tamén reglar, de alguna maneira. No País Vasco existe algunha escola que dá unha titulación oficial de improvisación? Creo que sí, creo que sí, porque de feito a improvisación, o versolarismo, que é o que lle chaman ali no País Vasco, é unha asignatura optativa nos centros educativos. Sí. Que desfase. É como se aquí tivéramos rejeifa de asignatura. Pois sí, eles ali teñen a improvisación. Pregúntanos aquí a profa que cando é iso no País Vasco, Lu. Pois creo que este ano. Creo que lle toca este ano porque polo tema da pandemia no último ano non se puido facer. Creo que este ano, sí. E xuntanse, creo que agora xa non se xuntan en Anoeta, xuntaránse no BEC, que é como aquí o IFEBI de Vigo, non? Como o IFEMA de Madrid. Xuntanse naqueles pabellóns enormes e nos 2 últimos certámenes ganou unha muller. Bueno, entón, digo eu iache preguntar, non ven a conto agora, pero a regueifa ten un punto de retranca, non? Que se lle quita la retranca, quitas de todo. Se lle quita la retranca, quitas a gracia toda. A rejeifa ten que ter gracia. Ten que ser retranqueira, verdad? Claro, ten que haber aí unha retranca, sabes? É como se te están mandando a merda, pero dicíndoche que és guapo, entendes? Ten que haber ese rollito, así, ser un pouco irónico, sarcástico. Entón, para cando organizamos o campeonato do mundo de regueifa en Bergantiños? Campeonato do mundo. Primeiro habería que buscar rejeifeiros.
Primeiro habería que buscar rejeifeiros que quixeran, porque somos unha empresa con falta de xente, sabes? Nós precisamos moita xente máis que rejeife dos que somos. Porque a ti cantos che parece que somos a tal hora en toda Galicia rejeifando? Non sei, 4 ou 6. Se mo estás Bueno, poñendo tan malo... así a todo, 4 ou 6. No, A home, ver, haberá normalmente 50. dinme, 50 persoas. claro, normalmente dinme 100 e tal, e dixo, bueno, pois a 100 quitádelle 88, Sí, Mira, somentes 18 persoas, 12 o persoas. 12, entre 10, 12, sí, seremos, Bueno, pois máis ou menos. primeiro campeonato do mundo. Pois tamén, pois sí, pois sí. No, Pois sí, dinos aquí habería... o Paulo que os hecho sende acho que foi ao País Vasco cos alumnos a rejeifar. Sí, porque temos aí un proxecto que se chama o Regei Festa e andan por aí, sí, os rapaces dos centros de, como se chama, de donde dá Secho clase, en Vila de Cruces, e os rapaces de aquí, de Baio, tamén foron por aí, polo País Vasco, sí. Tampouco a xente, dinos aquí que non votaba moito máis, pero tan pouca xente tampouco pensaba que erades. Pois Dinos a profa. aquí a nosa Pilar tense que votar. Que A eu sei que máis. lle lévalle moita idea o de rejeifar. Xa ten votado algunha copla por aí. Eva estou a ver practicando con ela, a ver Claro, se fago a Eva dela. témola que... Porque Eva retranca sóbralle, saelle polas orellas. Sí. Por eso digo, é que Eva, se fora rejeifeira, sería a gran rejeifeira. Das que Teño que practicar, mesmo poderían facer chorar, incluso. Bueno, con Eva non te ibas a aburrir. Como che rejeifara teño que practicar. Eu tive unha época que yo contei a Lupe en varias ocasións nas que sí que rejeifaba. Conducía moito e rejeifaba só no coche. Claro. Fai anos, 2004, 2005, por aí, cando me casei. E rejeifaba moito. E claro, é como a todo, é unha cuestión de... Ibalo Práctica. facendo e vai saindo. E tes palabras xa que xa se enganchas, é unha cuestión de práctica. Meus avós rejeifaban. Ves? Daquela, eu non me é algo alleo, porque eu de pequena, eu sentía a rejeifa, calquera festa, rejeifaban moi ben, sempre ganaba a miña avoa, que ben Ves? cantaba por riba. e que retranca. E teño que poñerme. Dinos aquí a profa que o que teñen é que subvencionar os cursos coa Lupe que dá gloria tela nos institutos traballando coa rapazada. Porque esa é outra. Hai nada, mandeiche unha mensaxe porque resulta que me falou, claro, mirades iso des poucos, que me falou a miña fillada. No, é que veo unha rapaza falarnos de regueifa e tal. E dixen eu, houbo de ser Lupe Blanco. E dixo, esa, padrino, esa foi. Sí, esa coñecina por aí por Vigo, claro, por Pontevedra, sí, andamos moito por esa zona, os obradoiros, e a verdade é que é unha cousa que os rapaces disfrutan a moitísimo. E ainda que parece, non sei, ao mellor diste, pois ao mellor é unha tontería. Non, é unha actividade super divertida e aparte na que aprenden moitísimo. Primeiro, falan galego, despois estamos traballando os versos octosílabos, falaslle da rima sonante, consonante, do que é unha sinalefa, é que hai infinidade de cousas que traballas, como é a poesía, por exemplo, traballamos o que é a poesía tamén. Oes, e é certo, Lupe, que ninguén é profeta na súa terra? Bueno, iso cancho dixo. Eso cancho dixo, eso xa... Mira, ter amigas como a Eva é o que teñen, que te defenden a muerte. Defenden a muerte, sabes, sempre. Ela adobece porque di ela, ten que andar esta muller pola AP9 de arriba para baixo, podendo rejeifar por aquí, por Bergantiños, e por estas zonas que non lle dan mérito ningún, que teña que ir esta muller cara lo abaixo. Eva deféndeme moito, sí. Pero bueno, hai que ir botándolle así graiño a graiño, a ver, se algún día sona a flauta. Está ben que vaya por aí abaixo, pero é curioso que aquí en Bergantiños pois os institutos non estean facendo isto aquí, o berce da rejeifa. E temos a Lupe,
Claro. que eu vou no decir, o que fixo Lupe é moi grande. Esta muller non está recoñecida, porque aquí ve unha vez Urduan Lalá da TVG, pois non quedan rejeifeiros, pois non sei que, pois había que aprender, pero esta muller metiulle un hostiazo á rejeifa e sacouna aí o tonto e púxoa non, é que non está recoñecida. Aquí en Bergantiños, de verdade, isto xa o digo para os concellos, para toda a volta, moita inversión en cultura e moita leria, pero a nosa cultura, o noso, a rejeifa, que é nosa, que é de Bergantiños, que temos a Lupe, que ten esa tonada nosa, que a parte desa voz que é unha pasada, tíos, de que ides? E despois, home, non sei se pode Eu xa creo criticar que aquí ao Concello, pero despois pagades a xente de 7 ontamientos para vir facer aquí cousas. A clave está niso, Bueno, de sete untamientos. Exacto, non vamos falar deso, que a ti tamén che pasou así unha cousa parecida, daquela... E volveulle a pasar este ano, polo que Eh, vexo, polo que vin aí nas redes, Ela volviu a pasar A así min? unha cousa... Sí, muller, que tiña o Carballo Interplay ali na porta da casa, e aquí unha muller como a ti, unha veciña E non me ilustre, chamaron. unha veciña ilustre, e E non te chamaron. voltaron a non chamarte este ano. Pero pásache, mira, a ti pásache o mesmo camín, o descoñecemento. É o descoñecemento, o non saber, sabes? A min o que me din sempre é que a rejeifa, a rejeifa, aquelas rejeifas daqueles homes nas tabernas, aquelas barbaridades que decían. A ver, hai que contextualizala e poñela xa no século XXI, entendes? A xente ainda lle parece que andamos aí a paus uns cos outros cando rejeifamos. E non vai así, entendes? Ou que nos metemos cas mulleres, ou non sei. A ver, eu veño de facer agora unha actuación dentro da Consellería, bueno, da Deputación de Pontevedra dentro do marco da igualdade. Estamos traballando a rejeifa feminista, a rejeifa da igualdade, en mogollón de sitios da provincia. Entón, home, a ver, hai que poñer a rejeifa xa onde ten que estar, no século XXI. Anda, e máis con todo que hai que rejeifar a día de hoxe, mi madriña. Dinos aquí Claro, a profa que que decían hai que dicilo, pero non temos a Lupe máis nos centros porque non temos cartos para pagala, que senón sobra quen a queira levar ao seu centro. Eso tamén é verdade, porque eu atópome con moitos coles que nos chaman, queremos que veñas, canto é o voso presuposto, canto cobrades por vir e tal, e os coles están así, a velas vir, sin un peso, pero para a rejeifa ou para outras historias, sabes? É o que hai, por desgracia non sueltan para este tipo de actividades. Quería dicir eu que chiaba onte Lupe que paraban xa de lanzar noticias que non dá rejeifado de todo o que pasa. No, Porque claro, no. isto... Eu chegoume o rollo do aceite de girasol e despois ainda vimos co conto da folga de transportes e tal, e non dou, sabes? Aí xa... hai moitas noticias, demasiadas. Ahora ven un meteorito, moita cousa. Exacto, aparece un meteorito, guerra por aquí, guerra por aló. No, demasiada saturación. Quedamos sin presidente. Sí que foi unha desgracia. Como afrontamos eso unha rejeifeira a falar de que quedamos sin presidente? Con todo o contido que nos está dando Alberto aló en Madrid, pois eso dá para rejeifar 3 días seguidos. Sei que quixo registrar Feijóo Madrid e non puido, non? Unha cousa así pasou estes días. El sempre o di que o da improvisación e tal. Ao final vai ter razón que está de moda a improvisación. Cacho que hai, ó. No, pero eu algunha vez teñolle mandado a Lupe un WhatsApp con algunha noticia rara. A ver, Lupe, non sei, esta noticia dito que rejeifes. Sí, ela dame consellos e máis ideas para cando teño que ir rejeifar a radio e cousas así. A ver, mira, esta semana creo que tens que rejeifar desto, tal, sabes?
Eva facilítame moito o traballo. E aparte, co que ela me vai contando, pois dixo eu, isto en copla xa o bordo, xa... Eu xa, a veces xa interpreto a cousa e ela despois xa rimará. Sí. Ela, no, eu todo o que ti me dis, eu dixo rimando, sabes? E xa facemos unha parexa excepcional. Teño que aprender, Lupe. Teño que poñerme. Temos que rejeifar xuntas. Cajo no demo. Hai moito que Muller, rejeifar. outra rejeifeira bergantiñana, é o que nos fai falta. Nós xa somos as pailanas bergantiñanas, pois unha rejeifeira bergantiñana tiña que aparecer. E pois veña a P9 por aí. Oh, Cala a boca. Fales da P9. Como a Lupe nos ten que deixar ás 11:30, que che Basicamente parece... porque teño que ir cear, que levo Vale. desde as 7 da mañán. Sí, no, perfecto. Sin Parecenos vai parar. por un bocadillo e come aquí con noso. Que che parece se lle damos agora ao dicho Eva, a nosa xoia da coroa do Patiño Espera, en que Twitch? agora a Lupe non me fixo os deberes. Eu hoxe subcontratei. Dixenlle a Lupe que trouxera as palabras dela. Xa, pero non trouxen as palabras que eu non sabía do que me estabas falando. Eu estaba entre un rollo por aí de grabación da Todo tele e mal. outro rollo tal, xo, non sei de que me está falando esta muller. Das Todo mal, palabras. Eva. As nosas palabras que nós As decimos nosas aquí. palabras. Bueno, para os que estades por aquí, as nosas para os que estades por palabras, aquí, como Lupe, que non saben de que vai o dicho Eva, Eva está facendo unha recollida das palabras que se dicían ancestralmente na zona onde vivía a súa familia. Entón, desas palabriñas, pois imos dicindo 3 ou 5 en cada programa, decimos a palabra, damos 60 segundos á xente para que poida contestar no chat, se quere, e despois resolvemos. Despois deses 60 Pero, Lupe, segundos, pois resolvemos. Vale, pois eu xa teño unha. Lupe mándame a palabras. E o Óscar tamén me manda. Sí. Vai por aí no camión e mándame audios. Outro día mandoume unha di. Acabo de ver un tipo e veume unha palabra, teño que decir. Estas non son eu só, Claro que sí, que che veñen así palabras moitas veces, O pasa día que temos do que Ramón do escribilas. Serrador. Claro, o día que Ramón do Serrador estaba falando e de repente di a palabra e volveme a repetir en plan toma nota, non sabes que acabo de dicir. Que provoco tamén que asuse a xente, eu creo. Veña, Claro. tes unha? Solta a Sí. túa palabra. Veña. Tascoio. Como? Tascoio. Cascoio, con C. Con T. T de Tascoio, Tarragona, con T de Tarragona, Tascoio. Tascoio. Pois comeza o tempo. Idelle dando aí no chat, Tascoio. Que pensades que é Tascoio? Eu vou dicir que... Tedes 40 segundos e idelle dando o choio a ver o que significa a palabra de tascoio. Ves? Hasta che ríes. Eu diría que soame a tranco. A tranco. A que? A tranco ou tropezo, unha cousa así. Un tascoio. A cara de Eva. Está facendo como a que pasa unha vaca volando. Porque Eva sí sabe o que é tascoio. Será mangante, ela sabe, claro. Por eso pon esa cara. Quedan 9 E máis segundos. acórdame- Dinos a profa un anaco de comida pequeno. Tempo, resolvemos. Vamos mal. Un tascoio é un papón, así, unha persona tascoia, un tascoio, e diste, vaya por Dios, es ben tascoio, es así como parado, un tipo parado, que non sea... Non é Lento. moi espabilado. Un tipo non é lento. moi Aló dilixente. moi espabilado, exacto, que non sea moi espabilado. Pero eu acórdome do día que anotei Paspandi a conversación. Sí, A conversación que paspán. tuvemos Lupe máis eu. Que lle dixo eu. Estábamos falando de pa o fin do mundo. Pa a festa do fin do mundo que eu xa tiña vestido. Bueno, Sí. esta broma. Sí. E daquela dixo eu a ela. Eiras ti de pregoeira. E dime ela. A ti perche que ser tantas coias de traballar ese día. Claro, é que vamos a ver o último día do ano, o sea, do mundo, vais a acabar o mundo e eu vou ser tantas collas de ter que ir traballar e estarme a rejeifar ali. No, Nin eu, vamos. nin eu. Vale. E podenlle dar polo o mundo.
Ves? Pois tascoio. Bueno, A eu velo daquela vou vir. dicir a palabra a de Ramón do Serrador, Veña. que non sei se a dixen aquí, pero como sempre hai espectadores novos, podo. Inxel. Inxel xa o Inxel. dixeche. Xa cho digo que xa o Inxel. dixeche. Xa dixeche. Saben a Inxel. estes por aquí? Non sei. É que Tedes como un falamos agora minuto de Ramón, para dicir. Sí, xa dixera, A pero profa, sí. sábela. Di a profa. Esa xa dixeras, pero sábela, profa. Apuntáchela. Entón, apuntouna. idelle dando aí o tema a ver que Non sei se o van significa dicir, porque hai unha Inxel. cousa Eu non me lembro. que dixen aquí fai pouco que as palabras que a veces non sabemos onde aplicalas, porque ya oímos ás aboas a cousas que ao mellor xa non existen, que non sería o caso desta. Digo, Pero a min a esta- profa dinos aquí que non se acorda. acorda e eu tampouco me acordo. É dicir, eu estou agora mesmo como para Ves? acordarme de algo eu. Coa cantidad de cousas que Daquela. levo na cabeza. Quedan aí 8 segundos. Inxel, dinos aquí lixeiro, dinos Paulo. Sí. Porque a máis en Portugal eu creo que se usa máis. Tempo. E a min moloume, como agora me acordei do de non vou ser tanta escoia, moloume moi ben como a usou Ramón do Serrador, que dixo que quería facer un vídeo promocional para a asociación, pero un vídeo así inxel. Lixeiro. Inxel. Sabes, un vídeo non moi cargado, moi lixeiro, cortiño e tal. Ainda que é máis habitual, é dicir, comín pouco, estou inxel, ou facer unha comida inxel. Sinxelo, non exactamente, porque se usa moito, por exemplo, para dicir eso, que estou inxel, eu. Sabes, lixeiro máis que sinxelo. Un vídeo inxel. Así, Xa vai apuntar pode a ver. profa, xa vai Di a profa apuntar. que vai apuntar que non acolledemos noutro renuncio. Eu, da igual, eu apunto e se despois queda o papel perdido por aí, non o volvo a sacar o seguinte programa e é como se non Mira, apuntara. o segredo é usalas. Porque Claro. eu esta semana estiven cunha amiga tomando café e díxome ela, desde que eu te conocín agora, di, falas moi diferente, di, falabas igual que a min e falas diferente. E en cousas tan simples como de usar esquecer, que eu parara de usar esquecer, usaba olvidar, esquecer, acordar pola mañá, en vez de despertar, erguerme. Voulle lembrar á xente que nos está vendo dende Facebook e YouTube que tamén poden comentar, tamén poden participar neste xogo porque ao final as cousas que ides comentando saen todas, acabaréis sacándoas todas en pantalla, se Deus quere, se non comentades moitísimo. Entón, imos con outra, Eva, que che parece? A ver, Lupe, que? Tela No, outra? agora non me ven así ningunha. Mira, pareceme mal. Dios. Para unha cousa que che encomendo. Estamos asistindo Muller, á xa che ruptura dixen, dunha amizade. Estuve moi liada todo o día, non me acordei máis das palabras nin de nada, agora que me vai acordar a Pareceme mal. Espera que vou Eva tirar, Patiño rompe a súa amizade en directo na Lobeira Today con Lupe Vou Blanco. tirar, Abandona o directo. Non, porque se me enfado moito. Isto é improvisación, espera un momento. Claro. Óscar, por favor, Óscar, ven aquí. Ai, Dios mío, se ven Óscar, Ti sabes estamos. algunha palabra destas das que lle gustan a usar aquí a Eva? Que palabra che pode vir así á cabeza? Eu dixen tascoio e ela dixo inxel. A mí a palabra máis me gusta é mazaroco. Bueno, mazaroco. Mazaroco é moi Mazaroco. bonita. Vou lanzar o tempo. Aí tende a palabra. Vai pensando máis porque igual me piden algunha. Unha palabra de Óscar. Mazaroco. Veña, Mazaroco. 60 segundos para comentar Mazaroco. 160 segundos, Veña. Eu E atopo despois- con Óscar. Despois imos ler uns versos de Carballo Calero que nos puxo aquí o Paulo. Vale. Mazaroco ten unha fonética maravillosa. Mazaroco. Di É moi bonito. aquí a profa, pobre Lupe, que ademais de vir de convidada ten que montar vos o programa. No, que demostre tanta improvisación. Claro. Improvisa. Pode Que pre- inventar a palabra, mira pode que- inventar. Mira que improvisadora que tivo que chamar a Óscar para pedirlle unha palabra.
Eso non é improvisar, pois improviso rapidamente. Teño aquí xente que controla a Óscar, palabra. Dinos a o profa Óscar é que poeta, Mazaroco é así atontado ou tamén pode ser rubio ou que fai as cousas brutamente. Mazaroco Vai por aí. rechochudo. Vai por aí. Rechonchudo, pon aquí o Paulo. Vai por aí. O Mazaroco é así... Óscar, Mazaroco é tonto, non así atontado... Mazaroco é a raíz dun toxo mal feito. Mazaroco é a raíz dun toxo mal feito. É dicir, mal feito. Mazaroco podería ser mal feito, non? O Mazaroco é a raíz dun toxo mal feito. pero usámolo para chamarlle a xente. Eu Pero dixo, usámolo mira para que Mazaroco. usámolo para chamarllo a xente. Claro, pero é bruto, mal feito, non? Exacto, bruto, mal Sería. feito. Sí. Moi ben, moi ben. Bueno, Mal vou eu. feito. Un momento, que imos saudar ao noso amigo dos do Rei, que estaba por aquí. Ei, Hola, Pensaba dos do que Rei. chegaba tarde. Un saúdo dende Albania. Jo, Mamma estás mia. lonxe hoxe. Cuidado que estás lonxe, pero preto de outro sitio. A modo, Non Vai, vayas eso moito máis sempre. paló. Non vayas moito Sí. máis paló. non mova los marcos, Vou vos ler primeiro os versos que puxo aquí Paulo Fernández de Carballo Calero, parece vos? Ou leo ti, Eva, por favor, sí, que has pronunciar mellor. Así, o carallo. A ver. O teu ollar de home, o corpo acarella... Acarrexa. Acarrexa. O teu ollar de home, o corpo acarrexa da femia infinda. Da bouta en gel... e... Isto está en portugués, Paulo, eu non sei como Arrexa. teño que ler. No, Da estará bouta en en reintegrado, gel, é de Carballo Calero, é galego. de maternal esfera a túa gaiola, útero e berce, caixa da túa buxola, morna prisión onde és crianza e paxaro. Ceibe, no ar, paira o asubío, claro. Hostia, Paulo, isto superoume porque eu non entendín a mitad, Mira, estou lendo o libro este de A non sei que da Tecelá, e mira que ten palabras, pero este verso, este poema, Inxel entendino. Dinos aquí, Ana, que falando de palabras que xa non usamos, miña nai, outro día, aínda lembrou a palabra xuescas ou juescas. Juescas. E sabemos o significado, Ana, porque se sabemos o significado lanzámola tamén no dicho Patiño. No Se dicho Eva. sabes que adivinen e despois dilo ti. Veña, Eu teño unha teoría, eu xa teño unha teoría. lánzalle unha para que nos conteste Ana, se a sabe ou non, e poñemos o tempo e que a xente xogue, veña. Lánzalle outra, Eva. Que está esta muller para 5 minutos Mira. dirse. Eu teño unha aquí que esta recollina aí nun bar. Farrapa. Farrapa. Tempo. Que diríades que é unha farrapa? Participade no chat, en calquera das redes que esteades. Farrapa. Eu é que me veñen máis expresións. Máis que palabras veñenme expresións. Sí, pero eso aí temos moito A seguinte é a de Ana. Últimas expresións así, ditos de como falaban. Sí, esas tamén hai que empezar a usalas. Farrapa. Farrapa con F, ¿no? Farrapa. Farrapa. Farrapa con F de Fran, vale. Ademais, eu sei o que é farrapo, mas non sei se é o mesmo. Mira, o día que ao innovar, entendí polo contexto que era, deime conta que miña avoa usaba para outra cousa. O cal teño aquí farrapa, dous significados. Tempo. Que é unha farrapa, Eva? Unha farrapa é unha alfombra de trapos, deses de trapos atados, de farrapos. Sí, alfombra de farrapos. Pero o día que yo aínda está, que eu entendino polo contexto, porque di a farrapa de diante da cociña, deme conta que miña avoa usaba farrapa para falar da neve.
Cai farrapa. Cando caen Folerpas. como farrapos, como trapos, parecen trapiños. Está a farrapar ou cai farrapa. Aí, dúas, dúas nunha. Sí, Aí sí. está. Mira para aí, Mira para aí, E o de Xuescas de antes? Imos Xuescas. lanzar, como, Ana, acláranos como di, Juescas ou Xuescas? E lanzámola xa. Lanzamos tempo, que vos parece que pode ser Juescas, escrito Juescas con iota, e lido, supoño que será Xuescas. Non sei, Vale. que nos diga Ana. Eu teño unha teoría si ven do portugués, non? Polas cuecas. As cuecas son as bragas. Cuecas, bragas, di aquí a Lupe. Non resolvemos aínda, Ana? Non sei, unha teoría miña. Xuescas. Aí, cando chegue ao cero, podeslle dar aí Juescas. Vale, dinos Juescas, debe de ser coa iota aí. A teoría de Lupe pinta ben, dinos a profa. E dinos tamén, acláranos a profa, farrapa, farrapa, farrapo, plural, farrapas, farrapo de neve, manta caseira que se fai con anacos de telas diferentes de distintas cores. Joder, macho, como aprendemos no Patiño en Twitch, muchacha. Quitamos aquí a Wikipedia. Vale, dinos, Ana, carrag postos, decide a verdade, estades todos carrag postos aí a ver se vos claro, sale. dinos, Ana, termo que non se encontra no dicionario. que en Igrexa Feita dicíano coa iota. Entón, a home da area non lle furrolaba o chat e acláranos xa, Ana, o que son as juescas. Pero igual non é significado que lle dábamos. A ver que. Dios, estamos en Vilo ahora mesmo. Estamos agora mesmo en Vilo agardando aquí. Vamos tranquilos, Volveu ata arrancar o tempo, que non o parei. Vou non parar. A min pétaseme isto cada 2x3, a conexión hoxe está na merda. Sí, a ver, a min non me vai moi ben tampouco a cousa. A ver, Neus, ti sabes o que son juescas? Eu vos deciré algo, xa o dixo a bufé, pa ter boas conexións e hai que pagalo internet. Eso é unha gran verdade. Dinos, Ana, que vouche dar unhas juescas, unhas hostias. Ves? Unhas juescas. Vale, gústame esta amenaza. Quédome con ela. Sí, xa unhas juescas. Bueno, é que isto sí que tamén é outro tema que nos temos que meter aquí a Eva máis eu entre palabras, ditos. Eu os ditos expresións. Vou empezar a usalos. Eu xa os como uso. fixen cas palabras. Sí, pero máis. Eu usos, sí. Jústame falar así, con que non me entendan. Con que me teñan que traducir. Son ditos que precisamente din algo que terías que usar, non sei, moitas máis palabras ou castelanismos. O día que falábamos ti eu, Lupe, o dito este de cando os nenos mal comedores acaban a comida. Bueno, home, vai o demo no inferno. Vai o demo no inferno. Ese dito é moi bo para cando pasa algo extraordinario. Vai o demo no inferno. Eu dixoche un que eu teño grabado a fuego, aparte teño un colgante con el grabado, que era unha expresión que me decía sempre miña avoa, e era: hai que sentir nacer as ervas. Hai que estar calado. No. Hai que estar, entón que? No. Non vai estar por tranquilo. aí. Estar tranquilo. No. Pois entón non entendo. Cando che din, nena, porque mo decía dende pequena, tes que sentir nacer as ervas, tes que ser espabilada, tes que estar atenta a todo que se move, tes que antes de que a cousa aconteza, ver ti xa por onde vai o asunto. Hai que andar expelido, sí. Exacto. Na miña casa, sentir nacer as ervas. Na miña casa din este é dos que ve medrar as ervas. Ves? Dos que ve medrar as ervas, sí que o din. Ou ao contrario din... Criámonos así nun ambiente moi parecido. Ao contrario tamén o din, no, esta non é das que ve medrar as ervas, cando non é moi espabilada.
Dino, en vez de nacer, ver medrar as ervas. Dinos ao Medareia que el sabía de vai morrer o demo, como o que dicía Eva, sí. Eu escoiteina, mas eu utilizo unha, non sei se é provinte do castelán ou non, pero é a de Corvo Branco. Entón eu cando pasa algo moi anormal, que é moi excepcional, sempre digo corvos brancos sobrevoan a lobeira. Porque sí. Pois miña nai di outra, que é como a do vai o demo no inferno, que é colliu o meu can unha mosca. Tamén, igual, sí. Ben E sendo moi despois hai parecido, aí sí. unha que sí digo moito, que digo mesmo no traballo aquí en Madrid, que eu teño que traballar en castelán, que lle vamos facer, pero digo moito no traballo tamén, que é a de esas pedras a meu can non lle fan mal. Ou hai a variante de esas pedras ao meu can non lle doen. Sabes, cando se están metendo contigo pero che dá igual. Sí. Pois esas pedras ao meu can non lle fan mal. Pois aí temos moito que dar tamén cos ditos, Lupe? Di o Paulo Fernández, di que a él a última palabra soa a castelán, o ditongo ué en galego é sospeitoso. Si, xa dixo Ana que polo lado da Igrexa Feita no sur, cara ao sur de San Sadurniño, tiran moito a geada. Meten moita geada, entón sí, pero geada e castelanismos, porque non hai que esquecer que, aínda que San Sadurniño é un concello eminentemente rural, está moi preto de Ferrol e está no camiño entre Ferrol e As Pontes, entón aí había un trasego de xente que é importante para esas cousas, para o tema castelanismos e estas cousas. Logo temos tamén que pasou moito que foi deformala a palabra galega, castelanizala nós, como fixamos co conexo, estas cousas, e si que en algunhas outras tamén o fixamos. Sí, en outros casos galeguizala tamén. É dicir, hai casos que non se poden perder. Eu creo que aí está a riqueza absoluta. Eu cando vou por aí por los distintos sitios de Galicia adiante, encántame sentir falar como falan naquelas zonas, con ese sotaque que teñen, con ese, non, co seu acento, ca súa pronunciación, que a mí xa me din que se me pega. Estás pejando o acento de Vigo, sabes? Xa falo como os do Rosal e da Guarda. Sí. Estás mirando a conversa. Sí, mirámonos. Sí, eu sí, é que é unha pasada. Chego aquí e dixo, tes a cama feita? E digo, ai, me falte Dios, que agora fala como os de Vigo. Encántame. Sí, pois eu xa fago, eu xa se me pega. Ou como me pasou no Grove, que lle dixo a un neno que me faja unha copla e dixo, non sei como me rimou ali e tal, e díxome, en vez de decirme flipei, díxome flipín. Flipín, sí, moi da claro, eso, Rías Baixas. Nun primeiro momento quedei así mirando e díxome a profe, claro que aquí é flipín, levín, sabes? Acaban así, dixo, que maravilla que falen así co seu autóctono dali da súa zona, eso non se pode perder, eso é maravilloso. Vale. Así que agora xa É que estaba, mira que profesionais somos, que perdeu Eva un momento o audio e non se enterou ninguén ata agora. O gato. Porque se nota. Oio huescas, el entendiu huiscas. Ai, claro. É É unha que locura. ti tamén xogas moito con iso. É como dicir eu cena cando están a Pepa e a Lina mirando para min, sabes? Se digo cea, imos cear, que imos cear? E xa ves as dúas que fan así. Notase que sodes expertos xa, os directos xa os tendes dominados. Dixo aquí o Paulo conexo, parexa, axeo, etc. Tristes castelanismos. E dio dos do Rei que conexo que odia ese medio castelanismo. A verdade é que sí, porque é dicir, eu tento erradicalos, porque eu como neofalante pois caía moito niso, non? En parexa, en baraxa, en cousas así, e é certo que en galego son baralla, parella, é máis, non sei. Sin embargo, conexo, eu teño un problema, é que a min sempre me fixo moita gracia a xente cando se caja na conexo. É daquela. Dinos aquí dos do Rei.
Sí. Dinos aquí dos Rei que un colega do Grove viña para Santiago no coche e pinchín, Sí, é pinchín, Flipín. claro. e no meu galego de Padrenda non é nin conexo nin coello, é cuello. Sí. Coello, aquí Esas fonéticas... na zona de Ferrol, e agora que anda a profa e máis o Paulo por aí, zona ou zoa, porque sempre o digo mal. Digo como diga, seguro. Entón, na área de Ferrol, vou dicir a área a partir de agora. Veña. Na área de Ferrol, Xa o os arreglaches. galegofalantes dicimos coello. Xa o arreglaches. Dixo, ese é como o chiste do outro, Como ¿no? ben. Que foron a atender os dous guardias civiles que foron a atender o accidente e había un tipo desmembrado ali, ¿no? E tal, e dixo, apunte, cabo, un brazo en el carril derecho. Un brazo en el carril derecho, sí, mi sargento. Tal. Dice, apunte, la cabeza en el arcén. dice, arcén se escribe con H o sin H, mi sargento. Dice, y deulle unha patada á cabeza e dixo, la cabeza en la cuneta. Listo, acabou o problema. Ai. É que son, vamos a ver, zoa o vento, vale, zona, ben. Vale, zoa o vento, moi ben. Zona. Dinos aquí, aclaracións de dous tipos que saben aquí, Exacto. A profa que sabe moitísimo e o Paulo que tamén sabe moitísimo. Bueno, Moi ben. tamén sabemos nós de outras cousas. Bueno, non sabemos de outras cousas. Home, a ver, todos sabemos moito de algo. De algo, exacto. O malo é Eu cando quería do que dicir xa sabes que non podes contar. Falou por aí o Óscar, Hmm. que aquela palabra que tanto vos gustou, grota. A mí esa douma o Óscar. Foi Grota. Óscar o que me fixo o acordo desa palabra de grota. Jota, eu tampouco me Esa recordo gustou. dela. Non vos acorda tampouco? Cajo. A mí non me acorda. Pero ti que te crees? Que eu utilizo a memoria somente po patiño en Twitch? Vamos a ver. profa, Teño o disco dando- duro. Profa. Se está aquí dando unha clase de idiomas a pobre rapaza e tal, si quera apuntar palabras todas que che vai dicindo, non? Dixo eu. Polo menos, a ver malo. se acabas... Si é que o malo, Lupe, non é que non apunte. Si eu apunto todo. O que pasa que son moi desordeado. Claro, depois non sabes onde o apuntaches. Claro, eu teño todo apuntado. Podería sacar agora, o que pasa que me vai levar moito tempo ordenalo outra vez. Bueno, ordenalo. Poñelo desordeado, ordeado, como o teño agora mesmo. Si tiro agora mesmo dun taco de papéis, podo ter un taco así, De Vainos mirando, dunha vez que xa o escoita, apuntas, pois vainos mirando. Só de apuntes das conversas que rondamos as 100 conversas xa, Ai, creo Só que de ben, apuntes creo das que ben. conversas, de preparar e todo o rollo, teño, pois podo ter un taco así de papéis, Que estou pensando moi seriamente en verán en poñerme diante do ordenador e transcribir todo iso. Pero bueno, Tes boa eso xa gana. verei. Tes boa Jota- gana, dixo. Grota de Ipanema, di aquí o Medarella. A grota. A grota A de profa eu creo Ipanema. que lle acorda. Porque eu fixo un acordo que di Bueno, aquí o Lupe, di sen- Paulo sen- Fernández. Sen Nos ningún hemos lembrar. Digo, sen ningún compromiso, cando teñas que marchar, Sí, por Eu favor, despedímoste. botovos unhas coplas de despedida, que eu... Ai, bueno. Que vos creedes vos? Que vou estar aquí unha rejeifeira, que leva desde as 7 da mañá rejeifando, e que non vos van caer a vos? Ben. Veña. A ver, Eva, ti que queres que lle diga aí ao Fran? Queres que lle diga? Veña, A que eu ver, traduzo. eu xefe, eu espero vaime ter dicindo- futuro. Está dicindo aquí a Eva, a rejeifa xa se nota, creo que aquí a Patiño tache facendo a pelota. Escoitei agora mismo, eu non sei se o mereces, pero xa che puxo un nombre, ela xa te chamo jefe. Sí, muller, sí. Sí, Ti muller, sí. queres dicir algo a Eva? É que non me vais a ir. Eu cantolle a Patiño, cantolle de corazón, que dis que eu aquí a nombre, ai, facíalle ilusión. Pero queres que lle diga algo así... Non sei, métete con ela, queres que me meta con ela? Que lle Que me diga vou algo? meter, home? Co ben que lle quero a Eva. Eu non me podo meter con ela. Bueno, por favor, Nin para de que coña me entendes. podo meter eu Non con hai Eva. ningún pique entre presentadores para isto. No. A Lobeira Today é unha canle super guai para iso.
Porque só rexouveamos cando non estamos en directo. Tô me dando cuenta agora, cada un sabe o que fai, vos dis que xa rexoubades, pero sempre dos demais. Ou de nós, ou de nós, Ai, ollo. de vos Ou de mesmos nós, tamén. Ou de nós tamén, Tamén Pero falamos cousas nosas, hai que rexoubar públicamente, home, que isto é o que dá No, audiencia, non deso xa hai sabes? quen faja, deso xa hai quen faja. Nós non necesitamos facer diso. Pero en plan sano, en plan con respeto, así un pequeno pique, a ver. No, a mí non me sae nada agora, Sai En nada. serio que non me sae, Por Dios. Vaya por Dios. Bueno, Non pois podo- daquela- Non podo moito meterme co Fran, porque... Espérate, daquela xa sei o que Porque o vou admiro facer. moito. Xa sei o que vou facer. Isto é improvisación pura e dura. Dios, cuidado aí. Daquela eu vou cantar e que non vos pareza mal. Eu vou cantar o principio, vos cantades o... Final. Eva, que Que? vos cantades o... Final. Aí estamos. Aí estamos. Vai a cousa ben bonita, esta non está preparada, pero escoito aquí a Eva, hai algo desafinada. maldade. Vamos seguir rejeifando, eu xo vou a comentar, a rejeifa é unha estrofa, que é unha copla. Moi genial. Aí o tes. Singular. Por favor. É unha copla? Singular. Singular, vou vos a dar a voz singular. Eu dixen moi genial, que pasa? A rejeifa é unha estrofa que é unha copla popular. Home, pero que a min se me Ese é o escribe... nome da nosa estrofa, copla popular. Vamos a ver. Xa- Si acerto a Xa nos dicir estás cortando a popular, improvisación. se acerto a dicir popular xa non é improvisado. Eu tiven que dicir moi genial, porque ninguén diría moi genial. Vou seguir, a ver se sabes. Nun examen sería un suspenso moi genial. É máis, vouche largar unha copla, hombre. A ver, veña, vai. Espera, a ver se me ven. A ver se me ven. Vouche cantar unha cousa, voucho dicir pase niño. Non ves? Non valgo para isto. Eu non valgo para estas cousas. Porque Non che sabe rejeifar o carallo do xefiño. Mira, aí o tes, unha copla entre dous. E aí o tes, Entre dous facemos un. 4 versos octosílabos, de dicilo vamos fartos, sempre nos riman os pares, o segundo é máis o... Cuarto, claro, Cuarto. pero eu estaba pensando no cuarto, a ver cal era o cuarto que che metía, porque veume a idea de falarche do que teño aquí detrás, que non sei xa Espera que vou coplar eu. Non fixeches ben a copla, Xesu xa chu dixen antes, que o verso importante é o cuarto sempre diante. Cando bota a copla, o verso primeiro que tens que pensar é o último. Espera que vou coplar eu. Claro, pero eu non, Esta eu teño vou... Claro, ti Esta bótalo de teño segundo eu. e despois... Tens que pensar no cuarto, sí. Esta Exacto. teño eu, Lupi. A ver, Se me sale. Se non vai de 8 sílabas, non te poñas a chorar. Porque cando non lle saen, solo fan que alargar. Josiara. tamén. Ou critica... Alárganche, duplícanche. Claro, hai que... Eso, o importante é metelo dentro da melodía e listo. Oye, unha Nada máis. pregunta así para finalizar. Hai nós falamos aquí algunha vez dos superfalantes, vale? De que no galego hai neofalantes, paleofalantes e temos unha terceira figura que son os superfalantes, esta xente que vai a policía filolóxica do Twitter, que vai polo Twitter chamándolle a atención á xente por poñer isto así, por poñer isto asá, por usar esta palabra que non se debe de usar, etcétera, non? Hai superrejeifeiros tamén. Hai peña que vai a corrixindo os que comezan na rejeifa dicíndolles iso non é así, iso non faz ben, iso tal, isto cual.
Home, a Refírome. ver, nos nos obradoiros, o noso cometido Non é... digo nun obradoiro que xa é para aprender, digo Claro, nunha aí é rexeifa, donde... nunha festa. Imagínate que te arrancas con un tipo e resulta que o tipo, pois, oes, non é moi ducho e fai o que fixen eu, non? Mete sen pensar os rollos e saelle como lle sae. Xa. E ti No, eres non te podes queimar con unha persona que non sabe aínda, pois non te podes queimar tampouco, sabes? Porque daquela tamén aí xa perde a gracia, non? Empezas a cantar ti sola contra esa persona e tal, a non ser que teñas algo na contra dela, que daquela pódelo queimar de todo, pero non, a ver, con unha persona que está empezando, que se está botando e tal, pois haille ti tes que levar a xente, sempre o facían os rejeifeiros de antes, tamén o facían. Ois, eu son o profesional, levo toda a vida rejeifando, aparece un rejeifeiro novo, telo que ir levando, non? Vaino levando con xeito, dicían antes as pandereteiras tamén, haino que levar con xeito, porque é a maneira de tamén traelo para que se sinta cómodo, que non se poña nervioso, e que flúa unha rexeifa entre dous. Se o vas queimar xa ao momento, o pobre xa o bloqueas e xa non canta máis. Non se pode facer. Pero bueno, algún que vai de estrellita, ás veces está ben dicirlle que aí non metiu 8 sílabas ou que ese verso non lle rimou. Ás veces tamén está ben A min, dicir. ás veces, saime algunha. De feito, teño algunha polo Instagram. Instovos a que busquedes o vídeo do Instagram, do meu Instagram, un vídeo no que me sae unha regueifa espontánea, absolutamente espontánea, non preparada, porque me pedían que rapeara. Que rapearas. Sí, que rapeara, que fixera algo en verso. E dixen, a todo caso, fareino en regueifa, fareino regueifando. Non me acordo como o dixen, pero hai un vídeo, me cago en diola, o que me mande ese vídeo por mensaxe privado en Instagram, é dicir, que colla o meu vídeo e mo mande a min Que lle por regalas? mensaxe privado, mandolle unha chapa da lobeira. Non, maiña, vamos Que allá. aínda non están feitas, pero mandolle unha chapa da lobeira. Buscando todo o mundo o vídeo ese. Entón, e de aí... A tal hora xa están todos co teléfono buscando. Hai que lle vai andando. Hai 400 e pico vídeos, e dille dando. Claro, Vou ganar unha visualización en cada un. Hai que ter gana da chapa, hai que ter gana, Lupe, síntete libre de mandarnos á porra cando Sí, queiras. eu teño que dicirlle unha cousa a Paulo, pero xa é outra cousa. Vale, Ui. pois dicímoslo dende que nos Vas de deixe. dicir rejeifando? Pódelo ver mañán, o que lle digo. Ah, É vale, unha vale. palabra. Pero vas de dicir rejeifando? Hai outra palabra, tes. Non, é porque el fala de lembrar. Eu vou falar da palabra acordar como a usamos aquí. Marchoumo acordo. Igual dío de lembrar porque dixemos moito recordar. Pero, claro, Claro, pode ser. esas cousas, a min esas cousas pásanme. Bueno, eu mañán voulle botar unha ollada, a ver que acabastes aí Claro, ti miras rexoubando aí. desde que ti marchaches. A ver se rejeifades algo, siquiera. Lupi, imos quedar a rejeifar. Cajo en diola. Tens que quedar, que xa che dixen que sí, que te tens que botar. Eche temos que mandar quedar. audios para que te escaralles. Pero rejeifame polo WhatsApp, ti botasme rejeifas Sí. polo WhatsApp, que é a maneira tamén de ir practicando. Está feito. Fran, se te queres unir, deixamos. No, di aquí o Paulo que hoxe non estou inspirado, que estou de relax onde o mar, claro. Eso Queréis tamén que vos vos cante conto algo, que mas marche agora Lupi. non se vai lembrar. Vouvos dicir, mire, porque estou así... A ver que Lupi ten que ir cear. Así chof. Só un conto pequeno. Onte tivemos unha análise da gala dos Mestre Mateo, que de feito a profa que está por aquí sabe que onte estiven sembradísimo. É dicir, saíame todo fluía na miña cabeza. Eu tamén vin a gala, tamén rejeifei bastante sobre a gala. Hoxe a miña cabeza non está tan fresca, pero é que está pensando en que mañá temos a previa dos Óscar, é dicir, imos falar de un pouquiño de historia dos Óscar, contar de onde veñen, que son, como se fan, que curiosidades dos Óscar, e imos presentar unha quiniela que fixemos, que xa está rulando por aí, de feito vou na lanzar en canto acabe o patiño en Twitch, unha quiniela para que xoguedes nos formularios de Google, fixemos unha quiniela, nesta non hai que inscribir ningún tipo de dirección, se non queredes, ningún tipo de enderezo,
electrónico se non queredes e votades aí as vosas favoritas se as queredes votar e se non, non, porque non é obligatorio votar todo, podedes votar o que queirades. Entón, iso. Pareceme moi ben. Dime, Eu Lupe. tamén vou votar polo meu Óscar, que ven de Cambre, pero tamén facendo a cea. Da Era universidade. De Cambre de Malpica. Da Universidade de Cambre. De Cambre de Malpica. Así que nada, un placer, E Un aperto Igual, moi Lupe. forte. Moitas grazas por pasar e habemos que dar máis veces. Cando queirades. Nos aquí rapidamente nos conectamos, Chao, que Chao, aproveite. chao. Bueno, e viña, quedamos ti máis eu sós. Sí, queríalle dicir, e con toda esta xente, quería dicir ao Paulo, é certo que o de lembrar, eu non uso esa palabra, pero eu sí que uso, por exemplo, en vez de lémbrame, fíxome o acordo, vino e fíxome o acordo daquel día, ou faime o acordo, dicirlle á nena, despois faime o acordo que che mire onde tela... Sí, en plan, lémbrame ou recórdame. Eu digo moito recórdame. Conste E que logo que dicía son Lupe, consciente que lémbrame perdelo pode... acordo, O que dicía Lupe de... cando os vellos, Sí. cando teñen demencia, di, perdi o acordo todo. Ah, sí, Ou bueno, dicir, eso sí. que os onde coñece. deixei tal cousa? Ai, Dios mío, non teño acordo ningún. Hai unha forma moi guai de usar a palabra acordar. Acordar, acordo, como substantivo e como verbo. Dinos Moi, aquí o Paulo moi que el chula. a palabra acordar utiliza para notificar ese momento en que cobra consciencia todas Tamén. as mañás. Acordei moi cedo. Eu erguinme. Eu utilizo erguerse. No, eu acordo e despois érgome. Pero sí, acordar. E E a miña Eva avoa fala tamén de... di recordar. Claro, Eva fala de acordo e memoria, claro. Vime Pero o uso acordo. para as dúas cousas, Paulo. Claro, eu Sí. non. Veume o acordo tal cousa, marchoume o acordo, e tamén acordo pola mañá, que é unha das palabras que empecé a usar, tal cual como a avoa, eu acordo, e despois érgome. Non desperto e levántome. Acordo e érgome. Esas cousas tan sinxelas, porque non estamos falando de palabras raras, que o cambian todo, porque de repente, pola mañá, parece que faz outra cousa diferente. Acordas e ergueste en vez de despertar e levantarte. Está moi guai usar esas palabras. Eu fago moito traballo neso, Paulo, para usalas. E díxome unha amiga, é que duns anos para aquí, falas, sí, pois falo dunha maneira bastante distinta, eu creo que está ben, moito máis, falo máis como a miña avoa, e menos como a xente do meu tempo. Vouvos poñer os candades por aquí, se vos mola o cinema, vouvos poñer a ligazón para que voten. Para que votedes no Cinema Lobeira sobre os Óscar. Aí tedes todas as nominacións aos Óscar, 10 películas nominadas a mellor película, aí o deixo, 10. Non 5, nin 4, nin 3. 10 películas nominadas, entre elas unha xaponesa, ollo, Esa é a que vou ver eu. Nominadas a mellor película. 10. E despois o resto de nominacións son 5 nominacións en cada categoría. Desta volta non lle puxen fotos para que non se fixera tan pesado. Eu non vou votar, xefiño, porque ti sabes que eu non son nada cinéfila, verdad? No, só xa me vexo dixeche fricadas. onte, sí, xa me dixeche onte. De feito, disme unha xaponesa e mirar cala. Perdíchete, conste que te perdiche a alfombra vermella, que dicían que era laranxa, que non era vermella realmente, perdíchete a alfombra vermella que houbo moito negro con dourado, ollo, aí o deixo. Moito encaixe negro con dourado, sabes, moito... Vin fotos, vin moito a influencia tan xugueira. Sí, e sen embargo, o que me fixo graza de todo isto é que había moita influencia tan xugueira, moita xente con sapos dourados, con vestidos negros, con encaixe, etcétera, e as tanxugueiras ían de branco. De branco roto, vamos, de beige, branco, sabes, tonos máis tipo liño, cousas así. É dicir... Sí que é outra cousa tamén moi nosa. Os liños, esas camisas de liño. Pero bueno, eu sí que vin, Esther estaba maravillosa, Mancebota estaba tamén, iba un pouco nesa liña. Que onte non puiden poñer, voume usurpar dun pouquiño do patiño en Twitch,
para amosarvos un vídeo, xa os que seguides a Lobeira Today en Twitter e todo por aí, pode ser que o virades. Vou vos poñer o vídeo que nos mandou, que a min fíxome moita ilusión, que elle de comentar. Elle de comentar porque a ver, traeles a ver se o poido lanzar, porque non E sei se digo vou... eu, Sí, vou non mentras o poder lanzar. buscas, Sí, dime. que para cando nos Óscars haberá unha película gallega nominada a mellor película estranxeira? Isto pasou xa? Pois Non no, pasou, de aínda non peli pasou. non. No, O que non pasou. tivemos foi premios, sobre todo en temas de fotografía e son. Tuvemos por aí varios Sí. galegos metidos Sí, en e fotografía e son. hai mesmo unha banda sonora, coido, que é dun galego. Ou unha canción original, unha cousa así. Algo, Sí, sí. sí. Algo Vou non por aí. lanzar o vídeo, vale? Para que vexades Dalle, aí veña. como ia a Aster. A ver. Bueno, coa máis galega no, pero a máis normativa. Está o noso José de Turbegal tamén. Bueno, un saludiño para Fran da Lobeira. Eso, veixos, a ver se volvemos facer por aí un directo ou algo. Un directo ou O que sexa. O que sexa. Un digo chuveu. Un digo che, tamén cho digo. Cuidado aí, tamén cho que digo. nos propuxo Veña, facer Fran, un digo a ver chuveu. se cobramos este mes, que vai sendo hora. Ala, Un beijo grande. da logo. Unha aperta moi grande a Aster dende aquí, que me ofreceu facer un digo cho eu, non digo nada, pois se vou eu digo cho eu ves comigo, ese día temos que ir o Patiño en Twitch, veña, tería que ir imos. o digo cho eu. Imos. Oliver Laxe coido que pode ser que entrara algunha vez ou algo, mimosas ou algo disto, é que non me acordo, tío, se Oliver Laxe chegara a meter algo non me acordo. Este é o obxectivo pos Óscars, Non me lembro, non me meter aí unha peli galega en galego. Sí. Sí, pero Eso. bueno. Bueno, En nós... Cannes, sí, en Cannes. Home, a ver, é como eso que me diste, hai unha peli xaponesa. A mí non me gusta o cine, non son moi cinéfila, pero o cine xaponés gústame bastante. E sí que teñen premios en outros festivales máis pequenos, claro, home, chegar aos Óscar, galegas A ver, tamén Paulo, temos por aí. o que arde, ben. As Morga, ben. Aínda que é unha historia tráxica de narices. Pero María Soliña, eu teño detalles que me contaron do filme María Soliña que o proxectaron ao aire libre no arboreto de San Sadurniño. Dixéronme que era difícil de aguantar, era difícil de seguir María Soliña como filme. Mira, Pero vamos bueno. ver, Paulo. Estás peor que a min, Di, os Óscares non é un certame madrileño. A ver, eu estou mal no cine, pero isto será a retranca, non? Digo eu. O que? Que me perdín que estaba lendo aquí este comentario de Ana. Non, digo eu que nun sitio Paulo di mas os Óscars eses non é un certame madrileño? No, non é. Será a retranca ou estás tan mal en cine? Non sei, eso é de 3 en cine, Si é certo, si é retranca xa non, pero si é certo é un suspenso en cine. Hai merchandising e moitas cousas dos Óscars, Digo, dinos a Ana Vic que estaba nominado Tizón. Tizón é un fotógrafo que é freelance agora mesmo e adícase moito a ir a zonas onde hai inmigración, cousas destas de guerra e cousas así, e saca unhas fotazas pero impresionantes. Podedes mirar por aí en Gabriel Tizón, buscar a súa páxina web e vades, ia dicir ese castelanismo da Lobeira, e desflipar co que aí ten na súa web. E ao parecer que dixo que o nominaran por un documental, nominaron en Grecia, non sei se pasou. Enterareime. Enteraremos, sí. Enterareime. E comenta, eu non entendo desas cousas, di o Paulo. Eu no vídeo da María Deza. Dinos, vou buscar o nome do documental. Vale, Ana, pois agardamos. Lo importante non importa.
di Ana que é o documental. Supoñamos que Paulo de verdade non sabe o que son os Óscar. Di o home da areia que os madrileños son os Óscar. Os Óscar. Os Óscar son os premios máis importantes Ímolo do explicar cine. mañá, non te adiantes, ímolo explicar mañá. A que hora estades? É a 94ª edición, de entrega dos galardóns da Academia Audiovisual americana, estadounidense, vamos, dos Óscar. A 94ª edición, non leva pouco, non empezou antonte. Pois mañán, Paulo, van explicar. Non pensei que ibades empezar desde o principio. Este que te... Non imos repasar os 94 anos, pero sí que imos falar un pouco da orixe, de como se orixinou, de algunha regla curiosa que ten o certame, de curiosidades, máis que nada. Imos dar, en troques de facer un pouco como fixemos nos Mestre Mateo, que tentamos falar moito de todos os filmes que estaban, aínda que non os víramos, e quedounos un pouco lenta a cousa, pois desta volta imos dar un repasiño á historia, no? De como nacen os Óscar, que son, como nacen, e algunha, iso, xa digo, curiosidades, algunha regla que ten así curiosa e tal, e despois falar pois das pelis que estiveron máis asequibles ao visionado, sabes, que saíron no cine ou que estiveron en plataformas digitais como Netflix, Prime ou direino, Netflix, Prime HBO. ou Disney Plus ou HBO, pois imos falar de todas esas e despois pois sacaremos a quiniela aí e repasaremos un pouquiño a quiniela e tal. Pero moi por riba, non tan a fondo como nos Mestre Mateo. Porque o bombón vai vir o mércores seguinte, o mércores 30, cando analicemos a gala, o que deu de si a gala. E dinos... mas o cinema non estaba morto. Non está morto. Grazas a Deus. A min gústame moito o cinema. Hai a quen lle gusta ler, a min gústame ver filmes. Gústame as fricadas. É máis, podo ver calquera cousa. Gústame, por exemplo, as pelis rodadas de formas curiosas, non? Estas escenas longas, estes planos que van e veñen, que desenfocan. Quédome máis a veces con eso que co argumento da película. A mí eso sí que me gusta. Gústame o cine xaponés. Gústame o terror. E se é xaponés... Hai moi bon cine de terror xaponés, sí. Aí terías que falar de cinema de terror en xeral e cinema de terror xaponés. Falanche moi ben o Paco, da Corte do Director, os de Mal de Ollo, que tamén van estar mañá con nós comentando, e tamén o Hanabi Alfredo, por aquí polo Twitch, que xoga moitos videoxogos de terror, pois tamén sabe moito de cinema de terror e cousas destas. Facían visionados en común entre Paco e o Alfredo aí. O documental que nos comentaba Ana, chámase Lo importante non importa, hei de mirar, pero coido que non está. Coido que non está nominado. Xa te está liando dos do Rei. Dos do Rei, non me lies ao xefiño que non dá feito. Que está dicindo se non vai haber análise de Eurovisión. No, de Eurovisión no. Nos de Eurovisión no, porque eso faráio seguramente a galega. Seguramente comentará Eurovisión só por chinchar aí o tema de que non levaran as tanxugueiras, non? Xa, para ver a outra. É que abrín a porra aquí, abrín a quiniela, estou mirando o mellor documental. Entón, mellor película documental, temos Ascension, Attica, Flea, Summer of Soul e Writing with Fire. Non é ningunha das que Lo importante non importa, non está aos Óscar. Non. Pero bueno. Mira, o Paulo tamén viu cinema de terror xaponés. O cinema de terror xaponés é... Xa, faime gracia que didos do Rei aquí que fainos un abucheo aí, pero hai que superar o trauma tanxugueiras, que Eurovisión dá para moitas risas e análisis xeopolíticas, sí, pero eu teño dous problemas con Eurovisión. Eu son de ver a gala de Eurovisión. Entón, se a comento, non a vou ver.
E aparte de outra cousa, eu dende a Lobeira non podo conectar e levar un directo para comentar a gala de Eurovisión. E a touro pasado xa vai estar todo máis que trillado e máis que comentado. Entón, non é un pouco como os Óscar, que ao final, como a gala dos Óscar empeza ás 12:30 da noite de aquí do domingo para o luns e remata ás 5:30 da mañá do luns, pois claro, o luns xa non comenta, o sea, comentan aos periódicos e tal, non sei que, pero hai para comentar o mércores. Podemos conectar o mércores e comentar a gala, porque hai tempo para vela, hai sen ser a deshora como cadra, non? Además que só a van retransmitir por Movistar Plus, creo. Entón, Truño Bisao non serve para nada. Pero sí, a ver a quen o faga. Eu é que non me podo meter a máis dos do Rei. Mira, eu sempre a tope, a mí me gusta moito a Eurovisión. Ni me pon, ni me quita, ni tal. A xente que é super eurovisiva e fan estas festas que se disfrazan e todo. Que van aí, di a ti de que che tocou? De Sergio e Estíbaliz. Temos que ir, non? Eu a tope con eso, de verdad. Dá para moita festa Eurovisión. Que me inviten. Se alguén ten unha festa eurovisiva, que me inviten. Eu logo me disfrazo, xa mirarei de que. Dinos aquí o Paulo que el veu cinema de terror xaponés, os meniños branquiños que aparecen baixo as mesas. Esa é a maldición. Esa é a da maldición, sí. Esa vina eu nun cinema de Rota, eu só. Estaba eu só na sala. E cando baixa a tipa dada a volta polas escaleiras abaixo, facendo un ruido así gutural e tal, e eu mirando para atrás e o tipo do proxector asomado pola ventaniña do proxector, dime, tranquilo, como quen, tranquilo, yo te aviso. En plan, si baixa... Sí, estaba eu só na sala, sí. O cine xaponés, a min pareceme que en xeral ten unha parte, a ver, hai cine cutre, pero unha parte que te envolve moito psicolóxicamente. A última peli xaponesa que vin foi 57 segundos, que está en xaponés, ademais, pero ten un ritmo fácil, para seguir os subtítulos. Estuve en días aí, eso que ten un final un pouco así rollo Hollywood. É no que fala da auga? A de 57 segundos é na que fala de que o corpo humano ten un non sei cantos % de auga? Non. Fala dunha moza con parálise cerebral. Que xa é unha adolescente que se dedica ao debuxa manga e... Bueno, se vos gusta así, é un peliculón. 57 segundos, peli xaponesa. Maravillosa. Toca un pouco esa adolescencia dunha moza con parálise cerebral, con todo o que eso... Bueno, mirade, que está moi... Imos dicir aquí a dos do Rei que nós veríamos ese especial fora de mapa de Eurovisión, si o fai, e mesmo vou ali contar as miñas miserias, si fai falla contar algo. Pero eu non podo organizar nada máis. Xa non. Fai no dos do Rei. Este ano xa non, porque xa tiven que mover dúas conversas desta semana e da que ven para xuño, para dúas fiestras que me quedaban en xuño, e xa teño todo o calendario completo ata finais de xuño de conversas. Cada semana unha conversa ata finais de xuño. E o mesmo hai sorpresa, porque haberá algúns días que hai luns tamén. Conversa. Moi traballador, Takashi Shimizu. Fala aquí o Paulo Fernández. Que bonitos son os nomes en xaponés. O berro, sí. Takashi Shimizu. Perdín o slot, non, o teu slot estaba guardado, o Medarella. Xa estás ti nese slot. Dende o principio das conversas estás ti nese slot. Non perdiche o slot, non. Tes o slot jardadiño ali co teu nome, pon o teu nome ali. Último mércores de xuño, ten ali o slot guardado, sí. Estaba preocupado ahora si perder o slot. Non o perdiche, non. Imos ir rematando. Imos ir indo, sí.
Imos ir indo, di aquí a profa ten moito hype xa de ver a Home da Areia, pero que é a última conversa da tempada. Aínda quedan unhas poucas, estamos en marzo, aínda queda hasta finais de xuño. Vai vir xente moi guai, as conversas. Xente moi guai. E ver mesmo conversas que foron moda e agora non están de moda, pero ímola poñer igual, porque gravamos cando era moda, o que pasa que non a puidemos editar ata agora. E estou utilizando o plural majestático moi ben, pero aquí o que edita e o que grava e o que fai é o pringao, o que non pode organizar nada máis. Viña, moitísimas grazas por un novo programa de Patiño en Twitch. Este quedounos un pouquiño curto, Sabedes que pasa? Que nós non vivimos desto. Diredes vos, como non podedes vivir desto maravilloso? Pois non dá para vivir. Daquela, Lupe tampouco. E daquela aquí cada un ten que amañar. Unha desgracia como outra calquera. Por qué? Porque temos o vicio de comer e de pagar as facturas. Sí, está aclarando aquí que o Home da Areia, que dilla a Brofa que ata hai unha semana ia ser sen vídeo, ia ser a última conversa da tempada, pero a primeira en formato só audio. É dicir, ia ser unha cousa moi rara. Pero non, ao final ímonos animar co vídeo. Sí. Estaban pensando que ampliaras o persoal. Sí, home, non sei, a ver, non sei cando vou ampliar o persoal. Eu estou á espera de cousas, pero a min non me chama ninguén. Non digo nada máis. Lembrarvos, mañá ás 10 da noite temos a todo ese persoal que sabe moitísimo máis de cine ca un servidor, porque eu son ao final un aficionado. Temos a Quinocube Cinema, imos ter a Fran Morel, a Sofía de Quinocube, a Fran Morel de Nova Fantasía, a os de Mal de Ollo, a Ángelo e a Miguel posiblemente, o mellor pasa Churi. Tamén imos ter a Miriam e a Xavi, non os imos ter na de mañá, pero sí na do mércores vindeiro, e a Paco da Corte do Director. O mellor pasa o Iago Gordillo do Recuncho Gamer tamén a analizarnos aí bandas sonoras e a música, as cancións orixinais que optan a estatuiña do Óscar. Mañá a partir das 10. A vindeira semana temos dietista lobeirista, temos a Mazá de Eva e temos a gala do 30 analizando a dos Óscar. O mellor hai algo máis. Non vou prometer nada porque estáme dando polo saco a renderización e a edición, pero o mellor saen dúas conversas que tiña por editar e saen unha mañá o pasado e outra o vindeiro mércores. Se me dá tempo a facer todas as cousas que teño que facer. E tamén, que máis? O luns vindeiro, o 28, temos o luns de Tea no que falaremos sobre bruxería, bruxas, meigas e feiticeiras, que nos vai traer a Melody un aparataxe bon aí de imaxes e de iconografía sobre meigas de tanto galegas como europeas como españolas. Entón, imos falar longo e tendido diso e a ver a que cemiterio nos leva de paseo. Que soa moi macabro dito así, a ver a que cemiterio nos leva de paseo, pero a ver con que nos sorprende, porque a min lévame sorprendido xa 2 veces ben. Nada máis pola miña parte. Pola túa parte algo máis, Viña? Eu non teño nada máis porque todo fai el, que peso é o xefe. Logo, eu non teño o meu. Imos vos mandar os 8 que parades polo Twitch, imos vos mandar nunha raid a onde Mariña, que está, non sei que está facendo, pero sabedes, non sei se o sabedes, pero a Mariña foi para Alemanha traballar a Nintendo, está traballando na Nintendo. Que guai. Aí a tedes, entón creo que como asesora de Nintendo, unha cousa así. Entón, pasadelle por ali, dadelle unha saúda de parte da Eva e de Fran e iniciamos a raíz, idevos unindo e pa cando lance a raíz lanzamos a despedida. Grazas por chegar ata aquí, grazas por ter empleado o voso tempo en vernos e, como digo sempre, vémonos noutra e apertas.
Pero se falas o galego, podes tomarlle un casco a gras. En Cangas, Brasil ou Portugal, en algún sitio máis, no barrio de Salamanca. Quizáis antes hai que preguntar. Non é o idioma da aldea profunda, nin o das vacas meu non te confundas. É o idioma da xente inteligente. Non teño turismofobia, é a xente que agobia os jodechinchos pra fora. Pero se falas o galego, podes tomarlle un casco a gras. En Cangas, Brasil ou Portugal, en algún sitio máis, no barrio de Salamanca. Quizáis antes hai que preguntar.